visto. Carril bici. Non sabedes a última ocorrencia dos estúpidos e atrasados da Choupana. Os populares choupañentos. Agora, en pleno século XXI, van eles e dáselles por inventar a bicicleta, amigos. Sí. Queren que a xente ande na bicicleta, pero non polo vicio deportista, no. Senón para ir dun sitio a outro, en plan transporte. Pero isto que é? Vietnam del Norte ou que, home? Por favor. Padeio, tal como te río. Así, sen disimulo ningún, E non lle poñen, chamanlle carril bici así, verdade? Non teño malicia nin para camuflalo, carallo. Que camurso, home, non me mola. Toda a comarca reclamando unha autovía, eles nada, eles queren bicicleta. Vaya. Deixa te diró, que pídamelo, polo menos por parrirnos. Pero podía pedir un circuito de MotoGP ou algo moderno. Non, eles queren o seu carreiriño para ir a pedais. Va para atrás, como as nécoras. Ai, para que lles demos dar bici, xa verás como piden que nos vistamos todos con piadas de oso. Gústalles a miseria que yo gusto. Tamén quero saber, montados na bicicleta e calzando zocas. As vellas cos cestos de género na cabeza, facendo equilibrismos como os chimpancés. Había unha vez... Un circo, O circo do Jasai. Rímonos dos burriños da Choupana o que nos dou a gana, meu home. Que maravilla. Pero claro, aquí tamén temos sempre algún ignorante que non colle os chistes á primeira. Normal. O bo que teñen as bicis é que non contaminan a metade do ambiente que se contamina. Como que metade? Que metade? Vamos a ver. No ambiente hai unha metade que se contamina, que por eso sempre se fala de medio ambiente. E coas bicis non se contamina ni siquiera esa metade do ambiente que se contamina. Vale, pero que me dis con eso, cerebrito? Tampouco contaminan os chinitos que viven nas chozas de África. Queres vivirte así? Vaite pa lá, home. Canto máis contaminas, menos atrasado estás. Pero, a ver, coas bicis chegas pronto ao sitio. Podes aparcar fácil. E non hai atasco. Pronto aos sitios, dan payaso ese. Cando vas costa abaixo, sí, burriño, pero a volta que? Pensa un pouco, Caime, que nas pensas, coño. Pois en Holanda van todos en bici, ata os ministros andan. Porque non teñen coche, animal, Mira que eu son un pouco dos coches, pero ata aí chego, Kevin, A ver, que coche hai holandés? A ver, di, que coche hai? Non hai! Unha vez aclaradas as dúbidas de Kevin, estivémonos rindo dos da Choupana un mes seguido, que foi xusto o tempo que tardou en aparecer nos xornais unha nova inesperada. O primeiro carril bici rural do sur de Europa leva un mes funcionando na parroquia da Choupana. Pero que mérito ten iso? Esta Europa que queremos. Burócratas amaderados a adictos ao buen rollito. Logo nos sorprendemos que haxa violencia. No, escoitade. En recoñecemento por iniciativa, unha delegación de eurodiputados desplazarase ata a Choupana para facer entrega do premio Iniciativa Saudable. ¡Hala, carallo! ¡Hala, alegría! ¡Este é a casa da coñona! ¡E de por riba van a dar un premio! ¡Pero isto que é, home? Isto que é? Me cago en puta aquí. Me rompe, me cago en tal. Calquera recoñecemento pros da Choupana é como unha coitelada pros de Lameiro. E antes coiteladas sempre hai dúas respostas. A quente, encarnada na figura de Ramona Comaneci. Eu digo de ir casa por casa matando o seu primogénito e que a súa sangue queimara nun alambique, as súas carnes embriadas para fazer o chapapote das autovías que moi pronto pasarán por enriba do seu carril bici! Houbo que darlle un calmante, miña pobre. Pero, bueno, o que vos dicía, que ademais da ardente postura de Ramona, en fronte estaba a frialdade de don Anselmo, a propia de alguén que fixo o servicio militar obrigatorio nos cuartéis de Melilla. Cabaleiros, por favor. Análise, reflexión. O que eu levo dicindo todo o día, hai que matalos a todos. No, pois que non chegaremos a iso, pero antes... A ver, quen sabe dicirme exactamente que é un carril bici? Xa imaginaba eu. Veredes,
entonces non podemos atentar contra algo cuya natureza descoñecemos. Home, se quere, pego un toque a Kevin que nos conte. Moncho, non é preciso. Veredes, estive mirando na Wikipedia con mamá e sei exactamente o que é un carril bici. Atendede. Bueno, carallo, bueno. Resulta que o tan cacareado carril bici non é máis cun camiño a medio asfaltar, pequecho, estreito e cunha bici mal pintada no chan. Máis ruín con a estrada comarcal, Si, peor con a pista. Desde logo, mira, tío, que valoran en Bruxelas. Pois agora que xa sabemos o que é, non temos excusa. Veña, arrancamos pa Choupana e a cada ciclista que apareza, ras, a zumbarlle que ve. Non, Pusquis, non. Teñen a idea mellor. Que queren eses europeos? Premiar un carril bici? Pois imos darlles un carril bici, pero de primeira categoría. A ver, don Selvo, que quere que nos pasemos nós tamén agora a moda de andar na bicicleta? Pero isto que é Amsterdam ou que é? Moncho, esta é unha guerra, e na guerra todo vale. Exacto, Lillés, exacto. O noso plan era aproveitar a estrada de Santa Comba para construir sobre ela un carril bici. Pero unha cousa ben feita, ben asfaltada, así ancha, algo curioso. En fin, 1000 veces mellor que o da Choupana. Na máis que había que ir ali á estrada, chantar dúas bicis pintadas no chan, e vía. Pero vamos a ver, nene, ti estás seguro de que queres vir? Pois claro, a ver, quen de vos ten experiencia en pintadas ilegais, Ti tes experiencia. Ai, falou o rapaz, Moncho, eu de grafiteiro non che teño moito. Vale, vas ti diante, vale, veña, vai dando. Escuitad unha cousa, de incógnito, Vale? Sí, vaya. De incógnito. Veña, vamos, veña. Vámonos. Vámonos. Quitando que o meu fillo é un imbécil de Champions League, que eso sabe un cego, a operación de comando foi perfecta. A mañá seguinte, Lameiro tiña o mellor carril bici de toda Europa. Bueno, polo menos, eso sí que podo xuralo, 1000 millóns de veces mellor que a merda a medio asfaltar que teñen os da Choupana. Monta aquí e pedalea, Choupallento! Quedou niquelado, amigos. Ningún Tour de Francia ten un carril bici como o noso, A verdade que sí, que nos quedou chulísimo, Van flipar os europeos eses, Como protesten os da Choupana, cuidadillo que teño aquí plan B, Xa temos un grupo de eurodiputados europeos paseando polo noso carril bici. Muchachos, o premio está o que é. Moncho, que desgracia, unha tragedia. Que fixemos? Lino, que tes? Respira, que tes? Veña na curva do gato, 17 feridos, todos ciclistas. Debían ser os eurodiputados. Os mesmos, sei que viña cara aquí cando se botou en riba un camión cisterna dos leitos. Amigos, Deus castiga sen pau e sen pedra. Toma, iso sí, o condutor vaille caer o pelo. No, que va, sei que o camión viña pola súa man. Os que iban polo medio da estrada en dirección contraria eran os ciclistas. Kevin, atende un momento. Onte cando che deixamos pintando no carril bici, ti que pintaches exactamente? Pois pintei unhas frechas ali polo medio do carril así pola costa do gato. Ten que ser polo medio a medio, para que veñan os ciclistas como as señores, claro que sí, non polas beiras, correcto. Vale, pero ti que dirección lles marcaches? Aí estivo, foi unha idea miña de última hora, Pois eu pintei as frechas no sentido contrario que veñen os coches. E diredes vos, pero para que fixeses iso, Kevin? Pois aí está, fíxino para que cando baixasen os ciclistas vixen vir aos coches de frente e lles dese tempo para apartar. Un momento, meteches a un grupo de eurodiputados por unha estrada provincial costa abaixo en dirección contraria. ¡Correcto! ¿Pero qué pasa aquí? Se ve que no lles dou tiempo a apartar. Oye, claro, irían vendo as vistas que por ali é todo moi bonito. Este es europeo. ¡Qué bien, José! Polo visto, os carrís bici non van polo medio da estrada nin en dirección contraria. Non, polo visto van á beira e na mesma dirección da circulación. Quen contaba, home? Bueno, en todo caso, o que hai que facer agora, a estrategia a seguir é o que facemos os galegos sempre cando veñen maldadas. Ante unha desgracia, hai que mirar para o lado e disimular. Falar do tempo, non sabes, como quen que tal? Parece que quere chover, Marcial. Bueno, xa se notan os días.
Bundesliga. Como a todos os anos por estas datas, tócame inspeccionar o cuarto de Kevin. Non é que me guste espiar o rapaz, pero súa nai di que hai que mirar a ver se ten agochados porros e estremonías desas. Así é todo. É que tan pouco respeto ten a raza das nais pola intimidade dos fillos. Nada, Elvira, nin jota de porros. Pois mira debaixo do colchón, a ver se ten revistas de chicas. Bueno, debaixo do colchón. Por favor, Elvira. Agora o material erótico vai todo por internet, cariño. Por favor, é que... A madre que o pariu. Nota do colexio, tampouco quero levar un disgusto. E den polo saco, xa sei como son. Dios. E agora onde miro? Míralle nos caixóns, non vai a ser. Caixón. Non terá merda, como sempre. Non ten nada. Non pode ser. Non! A ver, que atopaches? Porros? Drogarina? Elviriña, anda metido en algo moito peor que a droga. Pero como peor que a droga, Moncho? Non andará con explosivos, ai, meu Deus, que anda no terrorismo, neno. Si, que nos dera que andara no terrorismo. Moito peor, Elviriña, moito peor. Moncho, non me asustes, home, en que anda, dimo. Que é isto? Sí, a bufanda do Bayern de Múnich. Non! Se cadra pensades que a reacción foi un pouco exagerada demais. Pois non, amigos, non. E dígovos por qué. Porque non hai desgraza máis grande para uns pais que che saia un fillo do Bayern de Múnich. Por lo menos en Lameira. Non está claro, Kevin José. Desde cando andas metido no vicio ese? Juro, pero eu non son do Bayern Múnich. Ai, non! É logo que facía esta bufanda no teu cuarto, Canta! Pois eu tamén en Santa Comba e quedei con ela porque facía un pouco de frío e puxena no pescozo. Puxo no pescozo, jordoiro desgastado. Pero que pasa? Quedei con ela porque as cores son bonitas. Como que son bonitas, payaso? As cores son unha merda, oíste? As que son bonitas son as nosas. O negro e o amarelo fosforito, as do Borussia Dortmund. Home, as cores do Borussia tamén molan, Pero estas tamén son bonitas. Pero só como de diante que os gana. Pechámolo no fallado. E chamamos a alguén preparado e con estudos para desprogramalo. Sabedes, non? A ver se o damos a cado desa secta destructiva na que anda metido, carallo. Que é isto, Kevin José? É unha bufanda do Bayern Múnich. Exacto. E ti sabes por que unha persoa decente, íntegra, é dicir, un delameiro, nunca tería unha prenda como esa? Porque os de Lameiro non son do Bayern. E de que son os de Lameiro, Kevin? E son do Borussia. Do Borussia. Do Borussia. Ben, é que hasta aí entendo todo, don Anselmo, pero que pasa? Que non entendo, porque somos do Borussia e non somos do Bayern Múnich. Verás, Kevin, porque os de Lameiro sempre estamos cos vos. Atende, hai dous tipos de alemáns, os bos e os malos. Os bos son da zona de Westfalia Norte. Construen cepelíns e coches que duran toda a vida. É dicir, a xente do Borussia de Dortmund. Vale, así que os vos son os que construen cepelíns. Exacto. E logo están os do Bayern, que son os malos. Son xente de Baviera. Pasa a vida invadindo Polonia e nos suben a prima de riesgo. Xa, claro, xa entendo todo, así que bávaros cabrós. Perfecto, Kevin. Atende. A xente de Lameiro sempre cos vos. É dicir, cos do Borussia. Iso. Esa é a versión oficial de por que os de Lameiro somos do Borussia. Pero a verdadeira é outra, amigos. Resulta que na cafetería Múnich da Choupana un tipo colgou un banderín do Bayern. Cando os de Lameiro soubemos que na Choupana había un do Bayern, automáticamente fixámonos do Borussia. Sí, porque daquela era o rival máis forte do Bayern na Bundesliga. Alégrome moito de que Kevin
volvese ao rego. E agora odia eses de Bayern Múnich. Pero hai unha cousa que non entendo. O qué? E para que fomentar o odio entre dous equipos de Bundesliga? E se aquí en Galicia pois xa hai Deportivo e Celta. Estás tola. A metade de Lameiro é do Celta e outra metade do Deportivo. Se fomentamos ese conflito, acabamos matándonos entre nós. Fratricidio. Mira, o que pode ser peor. Imagínate que os do mesmo equipo daqui a da Choupana se amigan. Esa é unha relación que vai contra a natura, Ramonito. Xa entendo. O que non é importante é o equipo co que vayas. O importante é levarse todos mal contra os de Choupana. Entendeu na primeira, carallo. O único que nos une a todos os lameirenses é ese odio que lle temos aos choupañentos do Bayern de Múnich. E así, o ir contra os de fora axúdanos a vencer os nosos enfrontamentos internos. Que enfrontamentos internos, cartero? Todos. Por exemplo, as guerras entre partidarios do churrasco de porco e os de churrasco de tenreira. Son dúas sensibilidades moi enfrontadas. Por loitas entre seguidores da París de Noia e da Panorama, por exemplo. Sí, o que pasa é que ese conflito está indo a menos. Como non temos cartos para contratar a ningunha das dúas orquestas, moito peor é o enfrontamento entre gallosistas e piñeiristas. Amigos, ese tema mellor non tocalo, porque xa sabemos como acaba a cousa. Acabo, mocho, que aquí ninguén está discutindo. Como algún problema estamos falando como a xente civilizada, non? A ver, Ramona, que te explico. Por exemplo, eu son moi seguidor de Galloso, que é normal, pero non, por exemplo, o Palimón Cardelino, por di que prefire o retaco de Piñeiro. Retaco superpiñeiro! Retaco superpiñeiro! Vamos, nin que Galloso fora un coloso de 2 metros. Se atractivo que casi non se ve detrás da cámara, cona. Che. Como non retires eso, saio afora e parto chabuqué. Ai sí! Pois sai aquí, marica chuchus, sai se te explico. Como que? Que queres? Vai moler? Quero que moler? Ven aquí, a bocona que te botou, esperou. Era visto. Xa dixo o xogador do Borussia, Wittgenstein. O que non se pode falar, mellor non falar. Afástate! Cuidado. Aquí non vimos parar ata que corra sangue! Pois se ten que correr o sangue, que corra entre dous de Choupana, non entre dous irmáns de Lameiro. Se ten que correr sangue, que corra de dous hereses destes de Bayern Múnich, choupanentos. Ten razón. Ramona, ten razón. Pois propoño ir ata Choupana e conté as medidas e diante da cafetería Bayern queimar esa bufanda de merda. É o que propoño. Vayamos ata Choupana e acabemos con eses choupañentos do Bayern. A lista é a tipa, meu home. Vistes que rápido aprendeu a solucionar os conflitos internos. Aos poucos minutos, todo Lameiro se sumou á iniciativa. Agora mesmo, Anselmito, vaime pola escopeta, que imos asustar contas a Choupana con eses cabronazos do Bayern. Van a ver eses bábaros como somos os do Borussia Dortmund. Claro, Carmuchiña. As nosas diferenzas quedan aparcadas ata despois dos disturbios. Vémonos ali, veña, chao. E aquí está a sopa, mamá, viña, vamos. Pois veña, de cabezas a Choupana. Este Libe. Amor verdadeiro, é o lema do noso querido Borussia de Dortmund. Non sabedes o disturbio campal que montamos. Ata saímos nos xornais deportivos alemáns, no Frankfurt Allgemeine. Claro, vese que nós sentimos as súas cores moito máis que eles. Onde vai parar? Que ven o pasillo se queimando contenedores. Ai, chiquitín, pero non foi todo diversión, non, fillo, non. Mira, hoxe aprendiches a lección máis importante da tua vida. É verdade. Mamá, papá, hoxe aprendí que nunca máis vou poñer unha bufanda do Bayern Múnich. Viva Borussia Dortmund! Viva! Pero tranquilízate un pouco, que ainda estás moi alterado, Kevin José. Moncho, ponlle aí a televisión a ver se tranquiliza un pouco. Home, veña. Home, cine de acción, parece que foi yo. Home, por favor, Moncho, quítame de aí os gilipollas de Jean-Claude Van Damme, home. Lárgate de aí, payaso, fora. Cambia. Fora. Ei, tú que faz? Acá. Pero por que quita Jean-Claude Van Damme si mola? Non tes imbécil, o que Pero como que mola? Vou che molar a ti as molas do suicio, payaso. Non ves que Jean-Claude Van Damme é o herói de acción favorito dos choupañentos?
Pero de verdade, non o sabía. Pero cal é o noso? Vete, este idiota de todo. En que mundo vives? Mira que te escano, eh? Só que vou fallado directamente, mona. Como é posible que non saiba que o noso heroe favorito é Chuck Norris? Xa te lle puxemos unha rotonda co seu nome e todo, home. Rotonda Chuck Norris. Cago en tal. Ás veces síntome tan arrepentido de ter enxendrado un ajortoiro de fillo como él. Pero, bueno, nada. Vou ter que chamar a don Anselmo para que lle veña a explicar por que os vos somos de Chuck Norris e os malos de Jean-Claude Van Damme. Paciencia. O coach. No instituto non dan feito nada bo de Kevin, mi home. Non me dixades por qué, pero... Bueno, o caso é que suspendeunas todas outra vez. Por Dios. E así que xuntaron a varios maleantes como él e chamaron a un tipo para que lles viñera a dar unha charla sobre a vida. Non sei o que lles diría, pero Kevin quedou impresionado. Buah, que ben falou, Convenceunos de todo, Claro, carallo, bueno, como se fose difícil convencerte a ti de algo. A tua pouca personalidade, nené, calquera te convence do que sexa. Pero por que o dixo? Home, ti non te lembras cando te convenceron que podías voar cos globos de feira? Tivémoste que coller arriba a piques de saltar do tellado. Xa, pero podía conseguir, Só podías levar un hostio cada vez. Ou como case cando te convencen de facerte vegetariano, e bella non facía máis que comer churrascos. Porque ten sentido, as vacas e os cochos comen vegetais, entón, se os comes é como comer vegetais, non? Pero a ver, é o que falou moi ben e eu realmente hoxe vin a luz cas palabras de xo. Si, bicho la luz, pois ten cuidado que non se che fundan os plomos. Digas burradas, anda. Papá, ti sigue sempre así de cachondeo, sigue vivindo a vida sin tomarla en serio. Pero a ver, falaríamos de que tedes que aprobar todas, non? Non, falónos de algo moito máis importante. Hoxe ese home explicounos o sentido da vida. Ala, carallo, veña. Esa é unha perda de tempo, Kevin José. Se polo menos vos ensinara, eu que sei, a copiar nos exames, eso é útil. Mira, papá, eu era como eras ti. Estaba nesta vida por estar. O único que buscaba era, pois, divertirme no botellón, pasalo ben. Pero este home falónos de cousas do que realmente é importante na vida. Que? Facer algo de proveito ca tua vida, non? Non. Nesta vida hai que vivila como se fose o último segundo que estás a vivir nesta vida. Hai que vivir a vida ao límite. Iso é o que hai que facer. E digo vos outra cousa. As cousas que non se comezan nunca terán fin. Vamos dicir unha cousa. Que o barco da vida saia a frote depende de nós. Ninguén nos vai a vir rescatar da tormenta da vida. Caralho, eu que non sei nadar ainda é pior. Eu só sei facer o morto, pero o morto de verdade, que vou a fondo. Entendo vos perfectamente. Eu era como a vos. Eu estaba nesta vida por estar. Eu non disfrutaba nada. Ata que me din conta que hai que disfrutar cada segundo desta vida como se fose o último. Hai que vivir ao límite. Eu xa procuro facelo, Kevin. O día a día do carteiro está cheo de perigos, de aventuras. Eso. Hai que ter expectativas. Ixa é a clave da vida. Ali estaba, rompéndolle a cabeza cas súas extremonías aos meus amigos. Estaba piando por elas. Que fa, nené? Non lle estará rompendo a cabeza a estes dous? Non, só tentaba axudalos. A ver, que sentido ten a vosa vida? Home, ningún. A miña ningún, Kevin, xa xo digo. Eu quería ser futbolista de primeira división e mirade onde estou, aquí metido todo o día, que non teño nin donde caer morto. Fago aquí poñerlle viños a 3 desgraciados. E eu quería dar a volta ao mundo. A ver, Tosquiñas, ti nunca chegaches a nada ao mundo do fútbol. Nunca chegaches a ser nada porque dedicaches a beber e a andar de carallado. Payaso. E ti, Liniño, perdón que che diga, pero mareas te gomitas aquí a Santa Coma no coche de liñas. Que volta ao mundo queres dar, home? Que volta ao mundo queres dar? A ver, pero a vos gusta vos a vosa vida. Pero non sentides mágoa por vos. Claro que senten, home, porque teñen unha vida de merda. É que, deixos, xa está, criaturiñas, deixos estar, veña, vamos para casa. Hai un mundo de aventuras aí fora. Hai un mundo cheo de esperanzas e expectativas aí fora. A vida estáse só, pero estáse ben. Hai que sumar riscos. Sí, señor,
cousas máis bonitas dis, eso do mar e todas esas cousas que eu non entendo, que parece que falas en inglés. Pero digo unha cousa, que me convenciches. Di que sí, di que sí. Claro que sí. Vou volver a adestrar o fútbol, vou volver a xogar, vou xogar en primeira, que nunca xoguei, pero teño 40 anos e ainda podo, Claro que sí. Claro que sí, Kevin. E eu vou dar a volta ao mundo. Claro que sí. Sí. Venga, vamos. E alá foron. Puscas a adestrar cun equipo de terceira autonómica. Case morre dun infarto. Lino, cuidado, Colleu un coche de liña para dar a volta ao mundo. Caralla que non chegou nin a choupana que gana de vomitar. O carallo é que a zona de Kevin seguiu medrando. Contáronme que o teu Kevin anda por aí con ideas extrañas de motivación e parvadas desas. Sí, home, sí, non me fale. Espero que non o viñese molestar a vostede. Algo viu contarme, pero eu estou curado de espantos. Mamá botoulle os cans. Pero todo iso da motivación deu unha idea. Deixeixo, vamos a escoitar o teu fillo. A ver se é capaz de motivar eses preguiceiros que din que traballan para mí. Dígames, ocho de dinero, non é nada, nin ti. E pode de ser moito, Depor depende, e de ninguén máis. Non me repliques, non me valen as excusas. Quen quere chegar busca o camiño, e que non quere chegar busca. E xa está, busca excusas como faz por ti. Tedes contentos con as vosas vidas. Pois digamos que tedes que buscar a vosa vida, vivira como se cada segundo fose o último. E que é o mellor para iso? Andar de festa e non fazer nada, como facedes vos. Pois eu digo que non, hai que traballar. Arreo como se fose o último segundo, como se cada segundo que traballase fose o último. Increíble, é fantástico, Moncho, teu fillo é unha xoia, é un coach perfecto. Un pouco cocho si que é, sí. Kevin, non sabes como te agradezo a charla que lles deches os ecuatorianos. Están motivadísimos, xa non hai que andar arriba deles. Un ata me ofreceu o seu salario para que vaya a facer a pedicura. Eu só os motivei, a forza xa estaba dentro de... Sí, señor. Todos os meus amigos queren contratar os teus servicios de coche. Para que os motives. ¡Viva a motivación! Agora tes que falarles das vacacións. As vacacións? E se precisas vacacións, é porque precisas fuxir de ti mesmo. Vive cada instante como se fose o último. Vive cada segundo ata o límite. Sí, incluso dentro do traballo. Ben falado! Claro que sí. Fala máis cousas, home sabio. Fala mellor que Santiago Pemán. Veña, fala. Atendede. Sabedes quen é a persoa que pode axudarvos a cambiar as vosas vidas? Sabedes quen é esa persoa? Nin idea. Pois eres ti. Só podes cambiala a ti. Só podedes cambiala vos. Tes razón. Señor, convencícheme. Vou probar outra vez en primeira, vou chamar en... E eu marcho en tú. Desta vez, Puscas quixo adestrar co Celta. Levárono detido, normal. Era moito agarrarse á bandeira do córner, E Lino empeñouse en comprar unha furgoneta hippie e ir polo mundo adiante. Pero non saiu nin de lameiro. Tiña un mareo que non paraba de vomitar. En canto a Kevin, a súa sorte mudou. Chegaron as notas do instituto. Pero é que desta vez non aprobaches nin gimnasia, suspendichelas todo. É que non vou a clase, mamá, iso é unha perda de tempo. Pero non se supoñía que a da motivación era para que buscaras un futuro, unha ocupación na vida. Sí, pero adiqueime a compartir a miña luz cos demais, as miñas experiencias, para axudalos. Mira, mamá, por favor, hai que vivir cada segundo da vida. Como se fose o último. Hai que vivir a vida ao límite. Ao límite vas a ir a partir da Ramona, pásate ante miña. E así remataron os días de Kevin como coach. Elvira mudou o sistema de motivación e pasou a unha estrategia máis tradicional. Dime a lista dos reis godos. Que non sei para que vale. Nin ti ni ninguén sabe para que vale. Pero toda persoa que se prece ten que sabela. E non me repliques, desgraciado. Eu quero buscar as miñas metas na vida, dona Hortensia. Non penses. Pensar está sobrevalorado. Veña, dime esa lista ou non comes. Ai, pero, dona Hortensia, que eu quero vivir cada segundo, cada instante da miña vida como se fose o último. Vai no ser como non aprenda